Ola, moi boas a todos e a todas. Somos dúas integrantes do Grupo Pitiños e hoxe imos ver como traballar acontecementos históricos e figuras históricas cos pequenos e cas pequenas. Para comenzar, algo moi importante é que eles sepan que as figuras históricas son reales, que non son ficticias, xa que moitas veces poden pensar que é parte dun conto ou que non tiveron cabida nun pasado. Para eso podemos traballar con eles ou contarlles, por exemplo, no caso que imos ver, como é o de María Pita, que a María Pita gustaballe moito a natureza, gustabanlle moito cuidar os bois. Aí podemos aproveitar eses pequenos anacos para decirlles, por exemplo, a vos gustavos a natureza, gustavos cuidar bois, tedes ovellas, tedes cabras, coidades os gatiños ou os perros que ten na vosa casa da aldea a vosa avoa, por exemplo. E así os rapaces e rapazas verán pois máis proximidade. Tamén algo moi importante é situalos nun espazo-tempo determinado e dicir algo en concreto que eles poidan tomar de referencia para acordarse e dicir, vale, este personaxe histórico o lembro por este acontecemento histórico que me dixo a miña profe, a miña nai na clase, na casa, na calle. Eses pequenos detalles a eles parece que non, pero quédanselles moitísimo na cabeza. Incluso en algún momento que non teñamos en conta, poden recordárnoslo eles mesmos e será moi impactante á vez que gratificante. Agora pasamos a contar o conto ou a historia, mellor dito, de María Pita, que é un referente, unha lenda histórica e tradicional da nosa cultura e da nosa cidade, Coruña en concreto. Pero que vos pasa? A que veñen esas caras tan longas? Estamos moi tristes. Sabes que queren destruir o noso parque favorito? E no seu lugar queren construir un lote de edificios. Xa non imos ter donde xogar. E non podemos facer nada. Como que non? Se algo vos parece injusto, debedes pelear porque as cousas cambien. Se vos xuntades, seguro que conseguides algo. Está claro que quedando aquí quietos non ides arranxar nada. Pero tan só somos un grupo de nenos. Non nos van escoitar. María Pita tampouco se veía capaz de conseguir todo o que conseguiu. E mira de como acabou, liberando a toda unha cidade. María, que? Quen é esa? Non coñecedes a María Pita? Non sabedes a súa historia? Pois a verdade é que non. Non pode ser, non pode ser. Pois sentadevos, abride ben as orellas e prestade moita atención, porque hoxe ides conocer a historia de María Pita, unha auténtica heroína da cidade da Coruña. Ímonos situar no ano 1565. Neste ano nace a nosa famosa María Pita en Cambre, a Coruña. Ela sempre foi unha cativa que non lle gustaban as injustizas, sempre que había unha loitaba por erradicalas. Entre as súas aficións favoritas estaba a natureza, o cuidado da natureza, o desfrute dela, os paseos, os camiños. Sempre, cando tiña nervios ou sentía que algo malo ia pasar, ela escapábase para a natureza e ali deitábase, respiraba e todo iba mellor. Tamén entre as súas afeccións favoritas tiña a cría e o cuidado do gando, en concreto de bois, xa que a súa familia dedicábase a iso. Ben, agora situámonos tamén en Coruña, pero imos cambiar de ano, imos aos anos 1590. Nese tempo chegou unha enorme cantidade de barcos británicos ao porto da Coruña. Estaban dirixidos polo capitán Drake. E non sabedes o que pasou. Querían chegar ao porto e conquistar toda a cidade da Coruña. Pero ali estaba a nosa amiga María Pita. E sabedes que fixo? Armouse de valor. E viu que estaba o capitán Drake matando o seu marido Gregorio. Non pode ser. Ela non cría que era verdade. Ela pensaba que eso non estaba acontecendo. Entón, empezou chorando, pero ergueuse, respirou e dixo non, isto non va pasar na miña cidade. Sabedes que foi o que fixo? Foi correndo
colleu, sabedes que colleu? A bandeira que estaba plantada por estes británicos. Entón, colleu a bandeira, mentre ondeaba, viu o soldado que matara anteriormente o seu marido Gregorio, e sabedes que foi o que fixo? Clavoulle a bandeira en todo o peito, de maneira que houbo unha morte por unha morte. Pero, despois, sabedes o que pasou? Observou que moitos cidadáns da Coruña, nenos, nenas, avós, aboas, padres, madres, incluso os animais, estaban expectantes por ver que pasaba. Sabedes que gritou? Berrou o seguinte: ¡Quien teña honra que me siga! Entón, todos e todas foron contra o barco tripulado polo capitán Drake. E, polo medo que tiveron, foron hacia a súa terra. Non volveron nunca máis a Coruña. Sabedes que pasou despois? Que María Pita quiso lembrar o seu valor, o seu coraxe, e pediulle a Felipe II que lle recoñecese o seu valor, a súa honra, o seu coraxe. Entón, Felipe II díxolle que sí. Sabedes que pasou entonces? Pasou que tivo os cartos que cobraba ese almirante británico e que tivera asesinado o seu marido, e pasou a ter a condecoración, que é algo como... A condecoración é cando te nombran algo, rei, raíña, príncipe, calqueira cousa que che nombren é unha condecoración. Entón, ela tivo a condecoración dese almirante. E así a nosa amiguiña María Pita quedou para sempre na memoria de todos os cidadáns da Coruña, de España, de Europa e de todo o mundo. E pasan os anos e ela segue presente. Agora que xa conocedes a historia de María Pita, vedes como loitando e esforzándose polo que un considera que é xusto, pódense conseguir un montón de cousas. Pois tes razón. Faremos o mismo que fixo María Pita e loitaremos todos xuntos polo que nos parece xusto. E ata aquí chega o noso vídeo. Esperamos que vos guste moito e que vos sirva de axuda. Moitas gracias!